Moi boa, Sergio, como estamos? Semana de encontro, un encontro moi especial sobre todo para ti que fuches capitán do División de Honor Barosa e estuveche formando parte da primeira plantilla durante varios meses desta tempada. Como te sintes ti de volver a que foi a túa casa? Boas tardes. Pois a verdade que sí que é un partido especial porque como ben ti dís, estiven ali 3 anos e un poquito deste. E bueno, o afronto con moito orgullo, a verdade, porque reencontrarme cos meus compañeiros sempre é moi bonito, falar con eles e volver ao que foi a miña casa durante tanto tempo, pois a verdade é que super contento. Fálanos un pouquiño da túa época nos juvenis do Arosa, do que fuches capitán, que recordo tes desa época? Pois a verdade é un recordo super bonito, sempre confiaron moito en mí, a verdade, desde o primeiro ano que cheguei ali, que conseguimos o ascenso á División de Honra, e despois a verdade é que foi todo super ben, tanto como a directiva, os entrenadores que tiven, pois recordo super ben e a verdade é que foi unha etapa que me marcou moito. Bueno, xa falando un pouquiño de como te vestives dunha pequena lesión, como te estás atopando nos adestramentos esta semana? Pois a verdade é que con calma, porque levo 3 4 semanas parado, pero ilusionado de poder saltar outra vez ao campo, axudar ao Estradense, e nada, con moitas ganas. Agora quero que me fales un pouco de como ves o equipo nesta reta final, unha temporada histórica xa non solamente polos resultados deportivos, sino polo ano do centenario. Como ves os teus compañeiros que ao final estase preto de conseguir un obxectivo que a principios de tempada pois non estaba marcado no papel? Pois a verdade penso que é un soño para todos, porque estar aí arriba ninguén o pensaba, e os vexo super contentos, super unidos, que creo que é o máis importante, que somos unha familia, e que se ve representado no campo, entón vexo o equipo super ben e con moitas ganas de afrontar o que ven. Xa para finalizar, quero que me fales un poquinho da afición en toda esta tempada, na que respondeu tanto nos partidos de casa como nos partidos de fora. Ti sendo xogador, sobre todo sendo un rapaz do pobo, como te sintes? Pois a verdade é que saltar ao campo e ver así é un completo orgullo, xa que non é o mesmo xogar con xente que non apoia, pero a afición do Estradense é algo que é incrible, a verdade, creo que nunca vin un campo tan entregado e tan cheo, a verdade é que é un orgullo. Xa para finalizar, quero que lle envíes un mensaxe á afición para este fin de semana. Pois nada, esperamos a todos ali na Lomba o domingo ás 7, que sigades apoiando como sempre e confiamos en vós. Moitas grazas.